Vou ser moi breve, que son sempre breve. Primeiro, acabo de decir que somos xa prácticamente 1000 asinantes dos principios básicos. E última cousa, onte chamaronme do grupo de facilitación para que dixese estas poucas palabras, para que as pensase, e é o que fago, non? Con brevidade e con ilusión. E di así: as persoas que estamos aquí non buscamos un minuto de gloria, nin unha instantánea desenfocada, non. Levamos moitas horas de andaina compartida, xenerosa e esperanzada. Non agochamos nada. Ofrecémonos a cidadanía galega como unha teimuda ferramenta para conquistar o ben común. Temos principios, temos ideas, somos organizadas e activas. Neste espazo cabemos moitas, case diría, cabemos todas as que imos á mesma romaría. É moito que nos une, moito que se espera de nós. Temos razóns para estar satisfeitas. Somos o espello de cada val, de cada curuto, de cada ribeira, de cada planura, de cada bairro e bisbarra. Vimos de moi lonxe, da alma consciente do noso país. Imos para moi lonxe, a ocupar o espazo que a xente nos sinale, obedecendo. Temos moito que celebrar. A sinceridade do noso camiño, a limpeza dos nosos obxectivos, a seiva das nosas palabras. Compañeiras, este roteiro das mareas en común é o petroglifo do século XXI. Camiñamos de mans enlazadas, confiando unas nas outras, collendo folgos en cada ollada, en cada documento, en cada encontro, en cada reviravolta do petroglifo. Compañeiras, nin un paso atrás. Como dicía Antón Villar Ponte, a bandeira ergueita. 100 anos despois, somos como aqueles irmandiños e aquelas irmandiñas, irmáns e irmás, comprometidas con este país dos 1000 ríos que nos queima a alma, que nos conduce a un porvir que fabricaremos coas nosas cabeciñas ilustradas, cos nosos corazóns acompasados e coas nosas mans enlazadas e comprometidas, ensarilladas nos moitos chanzos do petroglifo destas mareas en común. Forza!